Cousa espectacular. Mirai esta levada, esta canle que servía para abastecer de agua para os muiños e por regadío da parroquia de Tontón e Mondarí. Este sitio no que estamos é festín, bueno, a levada ten 7 kilómetros, pasa por varios sitios, non? E nalgúns deles, pois, simplemente é excavada na terra, pero hai tramos como este que, polo desnivel ou polo que fora, había que facer este tipo de canalización en pedra. A levada arrancaba entre as pielas e iba por aquí, aproveitaba a auga do río que ahora non me vai salir, do río Barragán. Un vai sendo vello e vaise olvidando de algunhas cousas. Me olvidaba ahora do Barragán. E como dicía, vai hasta Mondarí e moitísimos tramos, pois, unha obra de cantería. E isto sí que ahora se está pondo en valor, estáse recuperando, e porque todavía se usa e se está recuperando e se está dando aparte vai haber unha ruta de senderismo por aquí, non? E aquí no estudio a xente da Comunidade de Montes de Tourón, en concreto o presidente Suso Tourón, pois dixen Tourón non, Toutón e Mondarí, e nos fixo presidente da Comunidade de Montes para amosarnos esta maravilla. Chao, gracias.